O uso das redes sociais e a necesidade de aprender a xestionar o seu manexo centran a obra de teatro Wombo Combo, que recalará en Ribeira este domingo. Baseada nun texto de Paula Carballeira, convida aos adolescentes a achegarse ao mundo das novas tecnoloxías dende outro punto de vista. É unha obra de teatro titulada Wombo Combo que trata sobre o bo ou o mal uso das redes sociais, sobre todo na adolescencia. Como poden o uso das redes sociales conseguir un desenvolvemento personal óptimo ou como pode levarnos a unha frustración ou a un aillamento. Ainda que vai dirixido a maiores 8 anos, tratase dun espectáculo visualmente moi atractivo polo que está aberto a todo o público familiar. Está recomendada a partir de 8 anos. Ben, é verdade, se temos meniños máis pequenos, a obra é chulísima de ver. Saen cunhas máscaras multicolores, é moi entretida, moi dinámica, entón se van meniños máis pequeniños, tamén lles vai encantar. Van entender menos aquel contido das redes sociais, despois explicamos yo nos na casa. Pero sobre todo a partir de 8 anos, é un dicir, e a ver se veñen, porque como é un espectáculo máis gratuito, porta aberta, a ver se viñesen os adolescentes, son. A entrada de balde poderá retirarse invitación a partir das 6:30 por orde de fila. A función comezará a 7 da tarde e durará aproximadamente unha hora.